Bos días a todas e a todas. Quería comenzar a miña intervención dándovos o seguinte dato. Galicia, tan só nun ano, recibiu máis de 8 millóns de turistas. Cando nos limos este dato, cuestionámonos se realmente estes turistas aportan ou non a nosa comunidade, ou máis ben a que e a que aportan. Por iso, hoxe, eu, Mariña, como introductora, vou amosar os nosos argumentos para demostrar que Galicia se enfronta a un grave problema de masificación turística. Antes de comezar, permitídeme presentar a defensa de dous termos fundamentais nesta cuestión. En primeiro lugar, masificación. Masificación é, según a Real Academia Galega, o acto de facer multitudinario algo que non o era. E, por último, sobre turismo. O fenómeno de masificación turística que se dá en certos lugares cando a causa da súa popularidade acaba por facer que se vexan tan saturados os visitantes que resulte imposible disfrutalos, coidalos e xestionalos de forma sostible. Estou seguro de que, mentres vos contaba estas definicións, moitos e moitas de vos imaginastes vos como están as praias durante o verano. Mesmo tamén puidedes recordar o voso amigo ou a vosa curmá que está buscando piso para vivir nunha cidade como a Vigo, a Coruña ou Ribeira, porque atopou traballo e está moi ilusionado. Porén, cando entrou na páxina de Idealista ou Fotocasa, atopouse con prezos moi elevados para atopar unha vivenda. Non é de extrañar que pensásedes nesa persoa, pois o que vos comento dos alugueres é unha consecuencia directa desta masificación turística en Galicia, pero non nos adiantemos e vayamos por partes. En primeiro lugar, queremos deixar claro que non son ideas nosas que Galicia haxa unha masificación, senón que basámonos en datos. Sanxenxo, este concello costeiro de Pontevedra, recibiu en 2023 257.000 turistas fronte a aproximadamente 18.000 persoas empadronadas nese mesmo ano. Ribadeo recibiu 43.000, Viveiro 40.000 e podería seguir con cifras realmente asombrosas. Ben, por que consideramos que é un problema? Pois imos darvos a resposta con 3 argumentos fundamentais. En primeiro lugar, un argumento baseado en datos e a relación de causa e efecto que, para nós, é o máis relevante porque afecta directamente a poboación galega, a vivenda. Como vedes na imaxe, a presenza de vivendas turísticas é especialmente altas nas zonas que vos mencionei previamente. Ademais, o número de vivendas turísticas aumentou considerablemente nos últimos anos, de 248 en xuño de 2017 a 25.000 en 2024. E como vemos a continuación, o prezo do aluguer aumentou considerablemente nestas cidades. Dende logo, non parece que se trate dunha relación aleatoria. Poderíamos pensar que isto xera beneficios económicos importantes, mas debemos pensar a que van dirixidos estes ingresos a maiores. Posiblemente sexan as grandes empresas ou fondos de investigación de inversión os que saian ben parados e non a maioría da poboación. Finalmente, outro argumento que imos empregar é o feito de que a presenza masiva de turistas, lonxe de reforzar e promocionar a cultura local, acaba por absorbela. En Galicia, nos deixamos de ver tendas de comercio local para ver tendas de recordos e produtos enfocados únicamente aos turistas. Neste sentido, gustaríame falar da centrificación e tamén falar dunha publicación satírica que vin no Instagram hai pouco. O autor da conta di: cada vez que pecha unha tenda de barrio aparece unha nova chorrada en Compostela. Xa non quedan carnicerías, ferreterías ou librerías, pero eso sí, chaveiros con conchas e chubasqueiros de usar e tirar hai a patadas. E todo porque parece que as nosas rúas son un escaparate para que ven pasar 2 días e marchar sen mirar atrás. E con este toque de humor que ofrece esta conta de Instagram quería pechar a miña intervención,
porque me parece que recolle perfectamente os problemas derivados desta masificación turística. Moitas gracias por a vosa atención. Damos paso agora a Orfas Parrots. Boas tardes a todos e todas. Son Aarón, dos Orfas Parrots. Veño a presentar a nosa tese en contra de que o turismo masificado en Galicia é un problema. Nós creemos que, en efecto, non é un problema, xa que a masificación turística danos unha oportunidade de crecemento económico moi grande, pero non só de crecemento económico, senón de dinamización social e posta en valor do noso patrimonio e cultura. Nos últimos anos, Galicia converteuse en un centro de turistas, facendo así que a nosa economía aumentara. O sector turístico achega case 6 millóns de euros a nosa economía. Isto é un 10,4% do PIB da nosa economía. Tamén o sector emprega casi 100.000 persoas de total dos nosos habitantes. Eso é casi un 11% do total. Tamén Galicia atrae a moitas persoas pola súa riqueza natural, histórica e gastronómica. O aumento do turismo xera moito emprego e impulsa o comercio local. Permite tamén que moitas vilas rehabiliten a súa economía. E tamén en Galicia temos moita sorte, xa que temos un bo turismo respetuoso e sostible. E isto démonos, nos, os Orfas Parrots, démonos o tempo de salir á calle, á rúa, para preguntarle aos nosos vecinos se isto era certo, e deixámoslle con audio que gravamos nós personalmente. Noelia, por favor. Crees que é real eso da contaminación acústica polos turistas, o exceso de lixo, esas cousas? Usted cree que é real? Yo no creo que sea real, que en determinadas ocasiones, puntualmente por algunas calles, por alguna cosa excepcional, puede ser, pero así como generalizarlo no estoy de acuerdo. Esa é a opinión que sacamos da maioría dos nosos vecinos. Tamén a masificación turística fai que o goberno inverta máis cartos na preservación dos monumentos, como pode ser a Catedral de Santiago, que estes últimos anos tuvo moitas remodelacións. Tamén non só na Catedral, senón noutros edificios de bastante importancia, como pode ser algúns estadios de fútbol, como pode ser a Banca Balaídos ou Riazor. Tamén démonos o luxo de poder entrevistar a un político, a Borja Verea. Tamén, por favor, Noelia. Bo día, é un placer poder responder a estas preguntas dos alumnos de Orfas Parrots. Para que non o conozca, Borja Verea é o portavoz do PP aquí en Santiago. Unha das preguntas que puidemos facerlle é se de verdad a vida encarece por culpa dos turistas. Xa non o explico eu, o explica el. Por favor, Verea. Atopando un impacto moi pequeno e só en aqueles destinos con altísima intensidade turística. E ademais non podemos esquecer que hai outros factores económicos e sociais que influen no custo da vida máis alá do turismo. Por lo tanto, non se debe únicamente buscar unha única causa, senón que as causas do incremento do custo da vida na maior parte das ocasións son múltiples. Xa que sería a súa resposta, que non é por culpa do turismo, senón que é por culpa de varios factores e ademais só o turismo afecta a zonas moi masificadas nun moi baixo porcentaxe. E ademais tamén podemos
puidemos facerle outra pregunta, que é se de verdad os alugueres, por culpa dos pisos turísticos, subía o aluguer. Esta é a súa resposta. Nas declaracións das outras forzas políticas. Habería que facer sair ao mercado de aluguer, todas as vivendas baleiras, por exemplo. E fago tamén outra pregunta. Por que naquelas cidades onde non hai vivendas de uso turístico o precio da vivenda crece máis que en Santiago, que si as hai? Bueno, esa foi a minha intervención. Moitas gracias pola súa atención. Nada máis que añadir. Gracias. Boas tardes a todos. Son moi bo por facer a refutación da postura a favor. Pois, gustaríame empezar polo punto da economía, no que creemos que o turismo en Galiza crea postos de traballo e dá moitos beneficios económicos, que isto non o podemos negar, pero debemos preguntarnos varias cuestións, que quen reciben esos beneficios económicos, que si isto vai para empresas grandes ou fondos de inversión e non para a poboación da cidade, que crea postos de traballo, que é certo, como todos sabemos, pero como son as condicións deses traballos, é dicir, o tempo que traballan e o salario que gañan respecto ás súas horas de traballo. Como pode afectar isto na sociedade? Pois, como xa vemos cando foi a pandemia do COVID-19, que a maioría da poboación tuvo que estar nun ERTE facendo a imposibilidade de traballar. Para continuar, gustaría falar un pouco tamén da cultura, que hai unha notable perda das costumes locais, da nosa identidade e como observan nos cascos históricos das cidades galegas, na que está invadido de servizos aos turistas, é dicir, como tendas de souvenirs, etc. Agora gostaria de falar un pouco da recuperación de determinadas zonas maiores de cuidados e máis mantemento. Posiblemente ese cuidado tan constante non fose necesarios, eses espazos non fosen frecuentados por tanta xente. Con respecto ás rehabilitacións das zonas rurais, non tería máis sentido dotalas de servicios mínimos e reconstruirlas para nós, para os galegos que tiveron que abandonar esas zonas polo abandono da administración. Tamén gustaríamos falar un pouco da contaminación que pode xerar os turistas, xa sea lumínica, acústica ou de mismo plásticos. Por último, falar un pouco da convivencia que pode xerar na cidade, que o que hai durante estes veráns vínose numerosas protestas en zonas costeiras como as Rías Baixas pola afluencia constante de xente que impedíalle facer unha vida normal. En caso da protesta, un exemplo sería a protesta dos veciños e veciñas de Cangas durante o pasado mes de agosto. Pero bueno, hasta aquí a miña refutación. Vamos pasar a su primera refutación. Boas, chamome Iker e veño a refutar os argumentos que deu o Xermi Debate no equipo de Orzos Parvos. Para empezar, quería dicir que nos queren levar ao terreo de que, por exemplo, os traballos que se xeran teñen malas condicións. Pero ahora vos vou a preguntar esos traballos, se non llos deran, vos creedes que subsistirían esas persoas sen traballo? Se ben é certo que teñen malas condicións, é moito mellor traballar a non traballar e, por tanto, non xerar carto. Seguindo por exemplo, a abolición do comercio local. A abolición do comercio local non sempre é mala de todo ao existir diferentes tendas que
poden aportar moito máis á economía ao haber máis xente estranxeira. Sí, podes falar. Como xa dixeches, non opinas que esas condicións de traballo serían moitísimo mellores se en vez de tendas de recordo houvese tendas realmente para a poboación? Pero eu estou falando eu que estou falando é máis ben, vos dixastedes que as condicións desos traballos son pésimas, por tanto, é algo que non favorece, pero non estou falando das tendas locales. Eu das tendas locales e das tendas de souvenirs estou falando de que ao abrir estas tendas a xente vai a gastar máis ao haber a xente estranxeira que lle interesen os produtos que venden. Abolindo parte do comercio local que non é inteira é igual sacrificar unha tenda a cambio de bastante beneficio. Continuando, por exemplo, ca preservación dos monumentos naturais é que dixestes algo como que os turistas se ensuciaban. Quero dicir con eso que se non houvese turismo, moitos monumentos non serían preservados. Aquí hai un exemplo, un castro que hai en Ourense que non é moi visitado e na que ten boas condicións, necesita carto para invertir. Se non chega esa xente para invertir carto, este estaría bastante peor. Sí, dime. Mira, pois un exemplo sería o do Pórtico da Gloria, que estuvo pechado moito tempo pola contaminación que xeran os turistas pola súa presencia, por xerar esas zoas de turistas que degradan os monumentos e conservaríanse igual en la que non haya turistas. Perfecto. Ti me dixeches eso, pero aínda que degradan, mira, eu teño unha entrevista que despois se credes, la poño, que foi parte de que salimos á calle e entrevistamos a unha persoa, despois a porei, porque agora non conto con ela, pero o que quería dicir é que aquí os dous entrevistados que fixen eu neste caso, falaronme moi ben dos peregrinos, dos peregrinos que conta como turismo. Dixeron que casi que eran peores a xente que habitaba por aquí que os propios turistas, e que eran bastante educados e todo. Entonces, na seguinte refutación xa vos meterei esa entrevista para contestar esa pregunta. Quería, con isto xa finalicei a miña primeira refutación. Espero que vos gustase e gracias por escoitarme. Proseguimos ahora coa segunda quenda de refutacións, sen mi debate. Quería empezar falando de unha imaxe que puxo a miña compañeira na introducción do meu grupo, na cal veis unha tenda cuyo nome era o mesmo que a tenda do lado. Que nos dá a pensar isto? Dá a pensar que hai unha diversificación do mercado en Galicia, ou dá a pensar que por culpa do turismo estáse igualando, estáse facendo que todas as tendas propias de todos estes lugares onde antes os nosos pais, os nosos avós ían e teñen tantos bons recordos de ir a unha drogaría ou a unha tenda de roupa na Zoa Bella a comprar, a pasar a ver solamente tendas de nikis e tendas de recordos que realmente non aportan nada a nosa sociedade. Sí, as tendas esas de nikis igual lle dan bastante carto á familia que as dirixe. Que opinas deso? Eu opino que, sí, danlle moitísimos cartos a esa familia, pero tamén iba a tratar este punto. É unha familia. Antes, cada tenda tiña unha familia que levaba esa tenda. Cada familia levaba un beneficio, pero actualmente esa tenda, que está distribuída por todo Galicia, solamente ten uns poucos apropiados de esa empresa que levan eses beneficios. Tamén quería hablar da Praia das Catedrais, que antes o mismo grupo puxo unha foto, e quería comentar que actualmente quero poñer de exemplo unha actividade de primeira man. Quixen ir coa miña familia a esa praia e
dime conta de que hai que pedir cita para entrar na praia. A mí non me parece que os cidadáns da nosa propia cidade ou da nosa propia comunidade non podan asistir aos nosos propios lugares. Despois, tamén quería falar dun tema. Vos dixeches que o goberno invirte en mellorar as infraestructuras para o turismo. Pero que pasa cos hospitais? Que pasa cas escolas? Por que estes fondos teñen que estar dirixidos aos turistas e non aos propios locais da nosa cidade? Agora, como xa queda pouco tempo para os 3 minutos, quería deciros se tiñades algunha pregunta ou podo continuar. Vale, perfecto. Despois, é un argumento que non podedes negar de ninguna forma, que o prezo en Galicia está subendo e sí que axuda a economía moitísimo o tema este tema do turismo e dos peregrinos, pero que pasa? Ti crees realmente que compensa estes beneficios económicos as subidas de precio completamente non teñen ningún tipo de sentido? Porque actualmente unha persoa que quera alugar un piso, un estudante, unha persoa que non ten diñeiro para pagar un piso ou non ten os cartos suficientes para poder pedir unha hipoteca, ti realmente crees que pode, grazas ao comercio, pagar este piso ou pagar outros servizos básicos que non pode pagar? Agora mesmo vou non deixar aquí e vou darlle paso á conclusión do debate. Moitas gracias. Vamos agora para a segunda refu de Orzas Parrots. Bueno, antes de nada quería continuar ca entrevista que mencionei e despois sigo respetando. Tenemos relación a relación dos vecinos cos peregrinos. Moi bo. Molestas, non é así, para nada. Hai a contaminación acústica, si fan moito ruido. Non son eles. Hai peregrinos que fan festa, pero tamén hai xente de aquí que fai festa. Perfecto. Deixan basura, lixo. Normal. Como os que viven por aquí, creo que son menos. Bueno, con isto creo que contesta bastante ben o intento de refutación do compañeiro. Nada, continuando co meu discurso, quería mencionar o tema de que se ben é certo que hai que construir hospitales ao mellorar estes monumentos se xerará máis atractivo e máis, como dicilo, máis atracción aos estranxeiros para que veñan a visitar. Estes estranxeiros visitarán, deixarán os cartos aquí e ao deixar esos cartos xeraránse impostos cos que nos podemos permitir pagar esos hospitais, esos colexios, por poñer un exemplo, eso, sí. O problema disto é que esos estranxeiros que veñen e que deixan esos cartos para poder construir estos hospitais tamén volven a degradar estas estructuras, estos destinos turísticos, por lo tanto hai que volver a invertir cartos en prepararlos. Bueno, tanto como degradar non o diría eu, xa que como podemos comprobar na entrevista, este señor mencionou que non degradan tanto como deberían, como mencionades. En todo caso, casi que degradan máis os propios habitantes que estes turistas, que son, bueno, creo mencionar que son educados, que non molestan, e nada. Eso. Tedes alguna pregunta máis, de momento? Non? Nada. Despois tamén quería decir un pouco que, por exemplo, nada, eso, tampouco teño moito máis para engadir, o sea, acabo de trabar, o sinto moito, pero non teño moito máis que engadir, respondín, eu creo que a todos os argumentos, non me dixeron moito máis, entón, pois, eu tiro con isto, e nada, eso, gracias por escoitar, gracias por debatir. Tens alguna pregunta? Menciona, sí, gracias. Que opinas de que non podamos acudir aos nosos sitios que de toda a vida eran lugares para as persoas propias de Galiza? Que opinas de que xa non podamos acudir a eles debido a esta restricción?
Bueno, son cousas que pasan ao fin e ao cabo sempre que surxen paraísos como este calibre, como a Praia das Catedrais, sempre sobre a demanda e os estranxeiros. Entón, sempre, pero isto é con todo o que existe, ao fin e ao cabo, sobre a demanda, ao subir a demanda, sempre hai máis visitantes, así que hai que tomar certas medidas. Eso, ao fin e ao cabo, tomas cita para que non se encha a Praia das Catedrais. Non é porque este apretado, por así, falando vulgarmente, é rápido. É simplemente porque para que non se pete. Nada, acabo de acordar antes de nada dunha cousa, a subida do Alubera, que mencionástelo, e quero dicir antes de nada que isto xa está respondido, creo que polo meu compañeiro que puxo a entrevista con este voceiro do PP de Santiago, que menciona que non hai unha relación directa entre a subida do aluguer máis o turismo. Ao contrario, hai que buscar outras solucións que non teñan que ver co turismo, xa que existen estudios que reflicten que non teñen relación con que sí. Nada, con eso me despido, moitas grazas. Bueno, eu vou me encargar tamén da conclusión do meu equipo. Para empezar a nosa conclusión, vou a decir que a maior parte do povo galego, como podemos escoitar antes na miña entrevista e na de o meu compañero Iker, están a favor do turismo, falan ben destes turistas, e en principal non teñen casi queixa deles. Ademais, non só o povo, senón tanto políticos, como pudimos ver antes na entrevista de Borja Brea, nadie tiene moito que decir contra o turismo, xa que al final é algo que xenera moitos cartos e al final o sector turístico aquí en Galicia beneficia moitísimo, porque, como dixemos antes, acheganos máis de 100 millóns de euros, e iso é unha cantidade descomunal de diñeiro. E máis, tamén tradúcese en efectos directos, como pode ser os hotéis, bares, servicios públicos e todo eso, e tamén moitos servicios indirectos, que pode ser tendas de souvenirs, etc. Nos creemos que o turismo non é nada malo, debería seguir sendo así. Ademais, tamén non creemos que Galicia sea unha localidade moi masificada, porque tampouco se ven moitos turistas pola calle, e ademais tiñan tamén unha parte da entrevista que puxen antes, onde esa mesma señora decía que non era unha cidade masificada. Eu creo que non teño nada máis que concluir. Aquí acaban as nosas intervencións neste debate. Moitas gracias pola súa atención. Moitas gracias tamén aunque non nos escoite, a Borja Brea por concedernos esa entrevista. Nada, espero que vos gustara. Nada máis. Moitas gracias. Vamos agora con Silvia Valdeón para rematar este. Ola, son Nayara, e hoxe vou facer a conclusión do meu grupo. Neste debate falouse moito que o turismo axuda a preservar a nosa cultura e tradicións, pero non estamos de acordo. O turismo provoca a xentrificación, que é máis ben o efecto contrario, pois como consecuencia Galiza chease de restaurantes doutras gastronomías ou tendas que teñen cartéis en inglés para adaptarse á xente de fora. Se ben o turismo pode aportar beneficios económicos, debemos preguntarnos a que prezo. A realidade é que a actividade turística en Galiza está xerando problemas graves que afectan tanto á poboación local como ao entorno natural. En primer lugar, ainda se crean empleos temporales, o que impide a moitas persoas acceder a unha estabilidade laboral e económica.
Ademais, os grandes beneficios do turismo non sempre chegan á ciudadanía, senón que terminan en mans de grandes empresas e inversores. Por outro lado, a masificación turística en determinadas épocas e lugares está alterando a vida cotidiana dos galegos. As cidades enchéronse de servicios orientados aos turistas, desprazando negocios tradicionais e encarecendo a vivenda. En zonas costeiras e urbanas, a presión turística provocou protestas dos vecinos, que ven afectada a súa calidad de vida polo exceso de visitantes. O impacto ambiental é outro problema que non podemos ignorar. Ainda que existen normativas para proteger certos espazos, o aumento constante de turistas segue exercendo presión sobre ecosistemas frágiles, xerando contaminación e desgaste en entornos naturales. Ademais, a recuperación en ciertas zonas solo os leva a cabo porque a prioridade para os habitantes locais. En definitiva, o modelo turístico actual non é sostible para Galicia. É necesario replantear o desarrollo turístico, apostado por sectores económicos, que ofrecen maior estabilidade e protexen a identidade e o bienestar dos galegos. Veñen máis de 6 millóns de turistas, que producen 6 millóns de euros. Moitísimas gracias pola súa atención e aquí acaba a miña conclusión.